Todo o que queira experimentar a música ou a danza tradicionais galegas non vai quedarse en oportunidade en Taboada. A agrupación Os de Iquí xa lanzou a súa oferta formativa para o vindeiro curso. As clases darán comezo o 30 de setembro. Repartiránse entre os venres e os sábados sempre no segundo andar da Casa Cuartel. Por un lado están as clases de baile para nenos e para adultos e tamén as de pandeireta con varios grupos e as de percusión e gaita. Os profesores serán Borja, Roberto e Éder. Todas aquelas persoas que queiran informarse polo miúdo ou inscribirse poden facelo a través do correo electrónico osdeiqui@gmail.com. Tamén poden chamar aos teléfonos 637-832-852 ou 655-090-382.